Ben, pois vamos a empezar agora un acto feliz, que é a presentación da candidatura de En Marea para a provincia de Ourense, que pretende sacar do ostracismo a esta provincia, que pretende ir co resto das candidaturas do noso país a levar ben alto e ben claro a voz do noso país dentro dun Congreso dos Diputados que vai estar máis abertos que nunca. Estamos no momento do final das maiorías absolutas, temos unha previsión dunha grande fragmentación de voto e do que nos xogamos neste momento no Estado é a composición dunha maioría en clave democrática, unha maioría que non retroceda nas liberdades públicas e nos dereitos fundamentais, unha maioría que amplíe dereitos ás clases traballadoras, unha maioría que amplíe dereitos sociais, unha maioría que non deixe a ninguén atrás e unha maioría que reforce a idea do autogoberno. E por eso Bueno, boas tardes a todas e a todos, gracias por existir, a militantes, a simpatizantes, e como non os compañeros e as compañeras de prensa. Queríamos, bueno, antes nada, desde Marea, darlle as nossas condolencias á familia Olteirino e a toda a xente da región por o pasamento de José Luis. Eu hoxe non vou facer nada máis que presentar as compañeras e compañeros que se candidataron levando na candidatura de Marea o que é unha provincia que está políticamente agora mesmo con os ratios socioeconómicos á cola de todo o territorio, e creo que tanto os compañeros e os compañeiros que van ao Congreso e ao Senado van cunha ilusión de renovación e que se ideas moi claras do que hai que facer para que esta provincia por fin desperte.